En 1989, unha panda de entroideiras, capitaneadas por Olga Rivera, organizaron unha sardiñada na Alameda, con moitas risas e tamén choros, xa que unha das caixas dos peixes desapareceu de súpeto moi a seu pesar. Despois da paparota foron ata a Praza Maior, onde toparon co Toño Prieto, don Carnal, que lles propuso ir hasta a casa de doña Elena, a raíña. O Toño, subido a unha escaleira que nunca souberon de onde a sacara, entre berros e cánticos, cortexou a raíña. A cal dende o balcón e co seu mellor atuendo, deleitou a todos cunha gran sonrisa. En 1996, Mercedes Astorga organizou a primeira cea de comadres no restaurante Brasil. Así empezou unha tradición popular que cos anos foi medrando e extendeuse a todos os restaurantes da vila. Centos de mulleres lucen curradísimos disfraces e inundan a vila de alegría e diversión. Noites de desahogo, troula e parranda. O son das charangas non hai comadre que non baile. A tradición dictamina que esa noite soamente saen as mulleres. Os homes que queran sair teñen que ir camuflados, xa que se os pillan, deben desnudarse diante de todas. A raíña e don Carnal baixan en procesión dende o castelo, acompañados dos cigarróns e da comitiva de xente da vila que lle ilumina o camiño con antorchas. Ao chegar á Praza Maior, suben ao balcón e recitan o pregón que dá comenzo a esta festividade máxica.